Hola, boas tardes a todas, a todos. Gracias por estar aquí unha semana máis nas actividades da biblioteca. Neste caso volvemos a presentar un libro de viaxes tamén. Temos aquí a Carlos Gabriel Fernández que vai presentar o libro 50 lugares sagrados de Galicia. Ele é xornalista, colaborador en multitude de medios, sobre todo na Radio Galega, tamén na Televisión de Galicia, pero como dixen, quero tamén dar a benvida porque a presentación vai correr a cargo de Miguel Losada. Creo que Miguel Losada non hai que presentalo, porque leva colaborando coa biblioteca máis de 15 anos, e todos que estades aquí tamén sodes fieles a esta biblioteca, co cal pouco se pode decir de ti, a verdade. A min deixo protagonistas sodes dous, porque eu aquí fixen unhas pequeniñas notas, e a verdade, simplemente decía que este libro é un libro de viaxes, e creo que a cualquera de nós que estamos aquí nos encantaría poder facer un viaxe en persoa con estas dúas persoas, porque creo que ambas coñecen profundamente o noso país. Esta terra é rica nun montón de cousas, de aspectos, pero tamén no acervo cultural, e creo que vamos ter algo máis complicado, non sei a sorte que tedes cada quen, pero se temos algo complicado facer un viaxe en persoa con eles, sí que vamos a poder facelo xa aquí, quizás dun xeito espiritual, se queres, pero para quen se anime, aínda que non poida ser con eles, pois neste libro tamén nos regalas 200 fotografías, se non recordo mal, máis de 200, tamén coordenadas con códigos QR, para que, como non podemos ir contigo, pois non nos perdamos para chegar a todos estes lugares que nos presentas, non? Entón, nada, sin máis, deixo-vos con eles, que son, creo que moi bons guías de viaxe para esta tarde, así que moitas grazas de verdade por estar aquí, e esta é a vosa casa, xa o sabedes. Bueno, pois moitas grazas a todos, a Samantha tamén, por suposto. Carlos penso que está xa bastante presentado, ele é técnico en electrónica, aparte do que dixo Samantha, ele é autor, escritor, guionista, moi coñecido, moi reputado non só en Galicia, sino por España adiante, non, e outros países. Ten escrito un montón de artigos, ten varios libros, estes son dous deles, hai outros, a mí hai un que hoxe non está aquí, pero que é o meu, probablemente o meu favorito, que é Santos Famosos e outras extrañas devocións, porque sigue na línea dun clásico moi importante como era Rivera, con aquel Los Santos Imposibles, non? Eu fun fan de Carlos, eu penso que xa antes, pero con ese libro xa me gañou completamente. E ademais, últimamente teño entendido que está con proxectos relacionados tamén coa transcomunicación. A min hai moitos anos, pero bueno, últimamente algo vin. Entón, ademais do libro, pois tamén me gustaría despois que Carlos falara algo de todo eso. Pero bueno, para non restarlle máis tempo a Carlos, pois deixo-vos con él. Veña, pues moitas gracias Miguel, moitas gracias Samantha, a todos é un placer para min cando se fala é para min un placer cando se fala de libros e cando se fala especialmente de Galicia. Eu non son galego, o sea, creo que se nota, non? Se nota un pouquiño, aínda que dende que cheguei sempre pensei que cando vas a vivir a calquera lugar, pois tens que falar como eles e integrarte e ser un máis, non? Ademais, chámome Fernández Cortiñas, pois creo que non hai dúbida de cales son as miñas raíces, non? Non nací na Argentina, pero falo en galego desde que cheguei hai 30 e pico de anos, non? Teño un acento un pouco raro, así, misturado de galego e argentino. Bueno, concretamente, para centrarnos no libro, 50 lugares sagrados de Galicia, o de sagrados en un sentido moi amplio, ¿no? Es decir, aquí non é un libro religioso, é un libro, como decía Samantha, un libro de viaxes, un libro para viaxar, diría yo. É un libro para percorrer cada un desos lugares, deses 50 lugares, que hai máis, se ollades, cada un a veces ten dous ou tres máis, pero é un lugar para viaxar por esos lugares que son que misturan o que é o patrimonio material, é dicir, a veces son ermitas ou igrexas, a veces son incluso pedras ou árbores ou
o incluso fontes, que están relacionadas con una lenda, con un mito, con unha tradición, con un rito, e que é o que os antropólogos din unha xeografía sagrada, é dicir, un lugar que mistura os elementos, o patrimonio material e o patrimonio inmaterial. Pois están escollidos de xeito que con dúas ideas claras, sempre o digo. Unha delas é que se che lees o libro de principio ao final, o que che dá é unha visión panorámica do que son os mitos, as lendas, as tradicións, as crenzas populares de Galicia. Outro sentido máis importante é que para viaxar. É un libro para ir a visitar eses lugares, pois estou convencido de que cando coñeces o lugar, aprendes a valoralo, aprendes a darlle importancia e a cuidalo, non? Pareceme importantísimo cuidar o noso patrimonio, neste caso relacionado coas crenzas, porque en todo caso, creas ou non creas, sempre o digo, todos somos os que creeron os nosos avós, os nosos antepasados. E ademais, estes lugares forman parte da nosa identidade, ¿no? É dicir, da nosa identidade como povo, como Galicia. Entón, me parece importantísimo preservalos, cuidalos e coñecelos, por suposto, ¿no? Son 50, pero poderían ser moitos máis. De feito, a segunda parte do outros 50, que xa eran nos 50 lugares mágicos de Galicia, que publiquei xa hai máis de 10 anos. Pois, con esas dúas ideas, hai lugares de toda a xeografía galega. Este que ven na pantalla é o Monte do Pindo. Sempre comenzo por este lugar, porque o libro tamén ten 20 páxinas dedicadas ao Monte do Pindo, o capítulo máis extenso, porque é un resumo de todo o que os mitos e as lendas de Galicia. Aí hai de todo, ¿no? No Olimpo celta, como se lle chama, ou como o deserto de pedra, que tamén lle chaman. Pois neste monte hai estas, por exemplo, isto é no Alto da Moa. Fisterra estaría, pois, aquí, hacia aquí. E esas pías que se ven ali forman parte dun rito que se repite en moitos outros lugares de Galicia, de que a auga que se acumula pola chuvia, pola humidade, nesas pías, é considerada especialmente milagrosa, porque cae do ceo, non toca a terra, entón pues, considera como beneficiosa para a saúde. É costume lavar as mans e a cara con estas pías. Hai quen di que hai que facelo en 7 pías diferentes, sempre os números impares están en todas as tradicións de Galicia. E o que hai que ponerse de xeonllos para facer o rito e mirando cara ao oeste. En fin, eso tamén varía moitísimo no segundo que lugar, non? No Monte do Pindo ten moitos cumios. Este Amoa é o máis que se ve desde o mar, o máis rechamante, o máis coñecido de todos, pero por a parte interior hai outros. Por exemplo, está Penafiel, onde hai unha escritura medieval que excomulgan o monte, excomulgan o castelo. Isto ven do ano 1200 e pouco, por unas liortas que había entre o castelo de San Xurxo, que é outro lugar importante, outro cumio importante do Pindo, e o arzobispado de Santiago, onde hubo unas liortas importantes, excomulgaron o monte e o castelo que estaba ali. Outro dos cumios importantes se chama a Casa da Xoana, que é un cumio que ten unha cova que atravesa o monte, e que hai unha tradición das bruxas, ¿no? De que as bruxas se reunían ali o día de San Xoán, que tamén é algo moi típico en moitos lugares de Galicia, pero, entendámonos, son as bruxas, as meigas míticas, é dicir, esos personaxes que voan nas escobas e que están moi presentes na tradición de Galicia, pero que non teñen que ver coas meigas de verdade, é dicir, as señoras que normalmente eran mulleres,
que se dedicaban a curación, a sanación, curaban males de alma, do corpo o do que fixera falta. Non? Aí no Castelo de San Xurxo, outro lugar tamén do Pindo, onde está soterrada a Raíña Lupa, que é outro personaxe mítico de Galicia que aparece na epopeya do apóstolo Santiago, como digamos, a raíña de Galicia que se atopan os propios discípulos de Santiago. Pois ben, hai incluso 3 lugares aquí no Monte do Pindo onde se di que está soterrada a Raíña Lupa. Cada un deses lugares, o sea, a tumba da Raíña Lupa con grandes tesoros, obviamente, ¿no? É unha raíña moi importante, ten que ter uns tesoros abundosos. Hai outros tesoros, hai outras lendas de tesoros, incluso hai unha pequena capela, os restos dunha pequena capela que non se sabe, bueno, é un lugar difícil de subir, non sei se subiches alguna vez, pero é un lugar que hai que ir a pé, hai que ir a pé, non se pode ir en coche, e bueno, eu que teño 59 anos, pois costoume un poquinho subir. En fin, quixen poner o Monte do Pindo como primeiro e como representativo de moito do que son as lendas e as tradicións de Galicia. Pero, se vos parece, eu quería contarlles a lo menos 2 lugares que son que estamos, digamos, da contorna de Verín, ya que estamos aquí, que están representados no libro. Pasamos ao seguinte. Mira, non sei se coñecen esta igrexa, San Salvador da Xironda, está en Cualedro, ¿no? No sur, o sea, no sur de Cualedro, digamos, no concello de Cualedro, pero é a Xironda. Moi ben, aquí hai unha historia que é curiosísima, que no libro a título Los milagros de los granos de San Lorenzo, porque aquí existe a tradición de que nesa parte da igrexa, nesa parte do atrio, solo o día de San Lorenzo, que é o 10 de agosto, aparecen uns granos de centeno, de trigo ou incluso de uva, queimados. E eses granos que dice a tradición que solo están ese día, entonces ese día moitos veciños van a buscar eses granos aí a escarbar no atrio, na terra do atrio, e levar para casa eses grans que aparecen como grans quemados. Pasa a la próxima que se ve como son. Eses grans se utilizaban como unha especie de, chamarlle amuleto, non sei decir amuleto, para proteger as casas do lume. Poñían, digamos que rodeando a casa para que o lume non pasara, porque se consideraban que eses grans están benditos, ¿no? Benditos por San Lorenzo. Aquí a historia é máis curiosa do que parece, porque ademais de que non costara ninguna moi semellante a esta, porque claro, eu preguntei ao cura, digo, e que día aquí se fai unha romería, San Lorenzo, non? San Lorenzo é un santo importante aquí. Non, aquí non se fai nada. De feito, non hai ni siquiera ningunha imaxe de San Lorenzo no propia igrexa que pasamos, que ten un retablo hermosísimo e moi variado, con moitas cousas, pero non hai ninguna imaxe de San Lorenzo. Preguntando aos veciños, especialmente a Ignacio, que é un estudioso da historia da Xironda, me decía que él cree que había unha imaxe de San Lorenzo, pero como outras foron roubadas ou levadas a outro lugar, ¿no? Pero que a tradición de San Lorenzo viña, pero que hoxe en día non hai nada. Sin embargo, a tradición de buscar os grans sí que existe. Non cambiamos aí nada. Claro, non existe a tradición de San Lorenzo, pero por que ven que ten que ver San Lorenzo cos grans, ¿no? E co lume. Co lume sí, porque a historia de San Lorenzo di que a historia oficial foi queimado, foi torturado en Roma nunha parrilla hasta morrer, por eso foi logo elevado a santo, e é un santo que está relacionado co Santo Grial, a copa
onde Jesucristo celebrou, coa que Jesucristo celebrou a última cea. Pero San Lourenzo morreu nunha parrilla, queimado, sí, pero non torturado. Entón, que ten que ver os grans, eu preguntaban aos vecinos, que ten que ver os grans con San Lourenzo? Non, porque aquí sempre nos dixeron que San Lourenzo morreu quemado nunha meda. ¿No? Digamos que aquí a historia de San Lourenzo é propia, ¿no? O sea, propia da Xironda, ten unha historia que non é oficial, é a propia, ¿no? Eso pasa con moitos santos, pero que morreu nunha meda. E por que unha meda? Porque se temora o lume, e por que a importancia, por que unha meda? Porque na Xironda acumulábanse medas o centeo, que era un dos principales cultivos que había nesta vila, e acumulábanse medas comunitarias, ¿no? donde poñan cada un a súa meda. Hubo, a lo menos, varios lumes que queimaron e destrozaron a economía do lugar, queimándose todo, digamos, a colleita de centeo. Especialmente unha que foi no ano 1950, que deixou todo o mundo empobrecido, todas as familias empobrecidas pola perda deste centeo. Decíame Ignacio que a partir dese momento, dos anos 50, é cando esa historia comeza a intensificarse, esa historia de ir a buscar algún remedio, algo que os protexera do lume, e ir a buscar que eses grans ese día de San Lourenzo ao atrio de la iglesia. É unha historia que xa existía antes, según me confirmaron algunhas persoas máis maiores do lugar, pero que a partir desa perda dos anos 50, pues intensificouse moito. Vamos a outro lugar tamén moi cercano de aquí, que é Penatallada, ¿no? En Sardelo tamén seguro que o coñecedes. A verdad que son vivo cerca de Vigo, non escoitara nunca falar dela, pero unha muller que traballa no Museo Liste de Vigo, que é de Sardelo, contoume esta historia de que da aparición de Penatallada, onde esta pedra que está xunto a unha igrexa. Ali hai un pequeno forniño onde hai unha imaxe da Virxe moderna e que recorda que ali hubo unha aparición mariana, que onde o importante é a pedra, pero o culto está na propia igrexa, que é unha capela pequeña que está xunto a pedra. Pois ben, me decía que moita xente, porque a Virxe da Penatallada é abogosa para temas de dor de cabeza e demais, que moita xente collía e raspaba a pedra e con iso facía unha especie de preparado para curar a dor de cabeza, ¿no? Esta é unha historia que se repite en outros moitos lugares de Galicia, a de coller unha pedra ou algo que este relacionado con unha reliquia, neste caso aquí din que apareceu a Virxe, pero en outros lugares, por exemplo, algunha tumba como de San Trocado. Pasamos a seguinte, esa que está en Santa Comba de Bande. Tamén aquí hai xente que raspaba a tumba de San Trocado, que é un sarcófago que está vacío, pero que se supón que foi deste santo discípulo de Santiago. Tamén raspaba cunha vieira, raspaba esta pedra, e co polvo pois facían unha especie de infusión ou algo así para o dor de oídos e o dor de garganta. Pasa a seguinte. Esperamos que ainda vou a contar algo máis do anterior. Isto considera isto de raspar as reliquias, os elementos que tiveron contacto con santos, coa Virxe, é unha constante en moitísimos outros lugares de Galicia. En Cambre, por exemplo, onde se conserva unha pía bautismal
que se di que é unha das idrias de Caná, é dicir, as vasillas donde Jesús convirtió a auga en viño, tamén está toda deteriorada, como está, pasa anterior, poner para atrás un poquillo, está toda deteriorada como está este sarcófago de San Trocado, que le faltan anacos, está todo deteriorado porque a xente, considerando que era unha reliquia e que estuvo en contacto con un santo, pues tenía ese poder beneficioso. Es algo que tamén, por exemplo, isto por aí é algo máis concreto, ¿no? De raspar unha pedra e facer un preparado con ela, pero que basicamente é tocar o sentir o impregnarse de algo que está relacionado con un santo, con unha virxe, ¿no? É moi común en moitísimas romerías de Galicia, por exemplo, pasar un pano a imaxe da virxe ou dun santo, co fin de que, bueno, impregnarse dese poder que ten a propia reliquia ou propia imaxe, ¿no? Pasamos ao seguinte. Bueno, contaba ya das pías do Monte do Pindo, da Moa, esa auga que se consideraba sagrada. Esta pía é o Penedo da Nosa Señora, que está en Amarca, concretamente en Corbillón, e que tamén na parte de arriba, aquí en esta fotografía non se ve, pero hai unhas pías por la parte de arriba, ten unos escalóns para subir. Tamén se considera que esa auga é boa e é parte dun rito no que o día da Virxe, o día que se celebra a romería, se bañaba a xente, sobre todo os doentes, con esa auga que está acumulada nas pías de arriba. Eso servía como unha especie de rito curativo, ¿no? Para aliviar diferentes males. Pasamos ao seguinte. No libro tamén poño unhas cantas fontes que hai que non só son sagradas hoxe en día, sino que foron sagradas na antigüidade, non? Esta é a fonte das ninfas, aínda que está moi coberta de erva. Isto está en Santa Eufemia de Ambía. Se coñece que tiña un culto ás ninfas porque hai atoparon un par de aras votivas onde se agradece ás ninfas o feito de ter curado unha doenza en tempos dos romanos, obviamente. Hoxe en día pues está un pouco olvidada, pero os romanos, isto heredamos moito no cristianismo, os romanos tiñan o costume de deixar unhas ofrendas escritas en pedra en agradecemento aos deuses, neste caso as ninfas, pero que é equivalente ao que moitos anos despois no cristianismo, en algunhas iglesias todavía sigue vendo pequenos cuadriños ou escritos onde se agradece a determinado santo ou a determinada virxe o feito de terse curado, ¿no? Que é un exvoto que se chama, que é habitual, que digamos, esa tradición a heredamos dos romanos que xa facían este tipo de ofrendas. De feito, as aras dedicadas ás ninfas están dentro da igrexa e forman parte do altar, ¿no? Que está dentro da igrexa de Santa Eufemia de Ambía, que é unha das tres máis antigas de Galicia, xunto con Santa Comba de Bande, que falaba antes, que falamos cando foi do San Trocado, e coa capela de San Miguel de Celanova. Son as tres igrexas máis antigas, que están as tres en Ourense, que son do século VI aproximadamente. Pasamos ao seguinte. Esa a igrexa é moi austera, Santa Eufemia de Ambía. Ten, por unas escaleiras que hai por la parte xunto á carretera, se ven unas ventanas que son moi características das igrexas desta época, das igrexas mozárabes. Esta, como digo, é unha das tres as tres máis antigas de Galicia están en Ourense. Xa vou rematando, despois, se queréis, falamos do tema que querades, pero quise terminar con esta igrexa tamén por la curiosidade. Isto é en Lugo, San Xoán dos Baos,
ten no pórtico, ten un pórtico así encalado con a entrada da igrexa, e ten esas 5 caveiras incrustadas na parede que ninguén sabe para que son. Ninguén sabe cal é o motivo certero de por qué se puñan esas caveiras ni a quen pertenecen. Hai unha lenda que contan os veciños de que pertence a unha mesma familia que morreu afogada no río. Pero despois hai outras teorías sobre que poden ser. Antigamente, moitas veces se conservaban as caveiras dos fundadores, por exemplo, eso foi un mosteiro antes de ser unha igrexa, se conservaban as caveiras de distintas maneiras, por exemplo, hai igrexas como en Gavarnie, nos Pirineos, en Francia, onde se conservan nunha caixa de madeira, ou hai outras onde se conserva tamén osarios, ¿no? Onde se conservan o que foron os fundadores da igrexa. Neste caso, pois hai moitas opcións. Tamén hai quen di que, como isto está, digamos, eso non pasa desapercibido se entras pola porta, ¿no? Da igrexa pasa desapercibido, pero ao salir da igrexa, ves esas 5 caveiras, esa ventán por debaixo, algúns dicen que pois é unha especie de advertencia aos cristianos para que sigan crendo da fragilidade da vida e que sigan crendo. Outra teoría di que aquilo podía sinalizar un osario. De feito, aí na terra do pórtico antigamente se enterraban a xente. Por la parte, esa ventá dá ao cemiterio, ao actual cemiterio de San Xoán dos Baos. O feito é que ninguén sabe que é, pero é unha das ornamentacións máis curiosas que hai nas igrexas de Galicia. É dicir, que fan unhas caveiras ali incrustadas na parede e que non é a única. O sea, hai alo menos 4 igrexas que teñen esta ornamentación. Outra está tamén, a poño no libro, que é Conforto, Santa María de Conforto, tamén está na provincia de Lugo, que ten no interior da igrexa, xunto a unha pía bautismal, hai unha caveira incrustada. E tamén na Santa Comba de Hórrea, tamén San Salvador do Val do Río Mao, son outras dúas igrexas que teñen esta curiosa ornamentación das caveiras puestas incrustadas na parede. Non sei se falei moito, falei pouco, pero continuamos, se queredes, calquera tema. Contaba unha cousa, por exemplo, falaba de que cando falamos do San Lourenzo, de Cualedro, que hai veces que as historias dos santos teñen a súa lenda local propia, non? Todos tenemos escoitado moitas veces que dicen, no, Jesucristo pasou por aquí, ou tal santo pasou por acolá. Pero incluso a propia historia a veces ten un tinte local. En Galicia, máis coñecida, que se repite en moitísimos lugares, é a historia de Santa Comba. Santa Comba é Santa Columba, en castellano, é unha santa que ten unha historia dos primeiros anos do cristianismo, moi tradicional, nada. Pero a Santa Comba galega, que se supón que as igrexas son de Santa Columba, pero a Santa Comba galega ten unha historia particular, é que foi meiga antes que santa. Entón, pues, a lenda di que era meiga, e un día topouse a Jesucristo nun camiño. Jesucristo le dixolle, se sigues así non vas a entrar no meu reino. Entón, a lenda que cambiou de profesión, incluso foi martirizada e chegou a ser santa. Pero antes, cando era meiga, pues participaba nos aquelarres, pasaba facía todas as cousas que fan as meigas míticas, ¿no? As meigas de lenda, ¿no? E hai moitísimas igrexas dedicadas a Santa Comba
que teñen ritos cristianos, sí, cristianos son, pero non son do todo cristianos, ¿no? O sea, por exemplo, en Santa Comba das Pías, que eso está en Sobrado dos Monxes, entre a provincia de Lugo e a provincia da Coruña, hai todo unha serie de ritos dedicados a curación, ¿no? Hai un carballo cunha cruz tallada, hai unha pía, a pía de Santa Comba das Pías, pero a principal é unha que está xunto a ese carballo, e hai que facer para curarse un rito, dar 9 voltas, rezar un Padre Nuestro por cada volta, e mollar a cara coa auga das pías. Logo hai unha fonte tamén na que se mollan os panos, se pasan por o lugar afectado e se deixan secar. O rito máis curioso de todo de Santa Comba das Pías é o para sanar a dor de molas, do dentes, porque hai que coller a cadera da campá e facela sonar cos dentes para curar o mal dos dentes. E non se crea ninguén que isto era unha cousa que se facía hace moitos anos. Hai xente, eu falei con xente que foi a facelo, é dicir, ás veces cando non tes outra saída ou tes fe, pois faz as cousas que parecen hasta, digamos, difíciles de aceptar, ¿no? É dicir, tirar unha cadena cos dentes e facela sonar cos dentes para curar a dor de dentes, pois ten a súa curiosidade, non? Pero, bueno, se fai hoxe en día tamén. Esta é un lugar que é un santuario, é dicir, a xente non vai calquera día, hai que ir o día da romería, cando é efectivo, non? Normalmente nos santuarios é así, non vale ir calquera día, sino o día da romería. Outro exemplo do Santa Comba de Bértola, isto está moi cerca da cidade de Pontevedra, ali se facía un rito xunto coa San Cibrán de Tomesa. San Cibrán se relaciona con San Cipriano, Ciprianillo, o libro dos conxuros, o grimorio máis famoso de toda Galicia, en Santa Comba, que está al lado, ¿no? Nas dúas igrexas se facían ritos de curación por los pastequeiros, era unha especie de unha estirpe de curandeiros que xa non existe, pero que existían na contorna de Pontevedra, e que se coñece con ese nombre así tan curioso, porque decían Pax Tecum, ¿no? A pasea contigo, porque facían algo así como se vestían un pouco de curas, facían un rito de curación, ¿no? Pois un dos lugares donde se facían estes ritos, o Pax Tecum, era en Santa Comba de Bértola, tamén porque, como decía, en moitos lugares relacionados con Santa Comba hai estes ritos que non son cristianos ou que son unha fusión de crenzas. Ni siquiera non se pode decir que fueran ni romanos, ni anteriores, ni nada, porque eso, claro, pasaron 2000 anos, cambiou todo tanto que os ritos tamén cambian, ¿no? Bueno, deixo, non sei se queredes falar de algún outro temas relacionados con o calquera pregunta o que queirades. Igual unha pregunta ahora viña... Pois mira, eu vou aproveitar que eu estou aquí, non sei nada desto, mas que me contaban de pequena, e a verdade é que de vez en cuando acórdome, pero nunca fun a velo, e mira que está aí ao lado. E non sei se oístes alguna vez, eu sempre de pequena nos contaban que en Flor de Rei, na iglesia que é en Flor de Rei, van morrer as formigas todos os anos. Vale, eu sei que oí moitas lendas, que se eran... bueno, que se avisaban da colleita, cando tiñas que pôr os nabos ou os centeos, porque chegaban como en fases, entón a xente se ven asociando a cando tiña que semear e así, pero tamén hai quen fala de que eran as persoas, como había tantos emigrados, que eran as persoas que fallecían e viñan como en forma de formigas porque non morrían na terra, bueno, non sei, hai todo unhas lendas que sempre escoitei, pero que non sei hasta que punto
vos sodes máis coñecedores de todo este tema. O feito pasa, de feito, aí, non sei, 15, 20 anos se puso moi de moda, saiu nos telediarios, saiu en todas partes. Aquela historia das formigas que iban morrer a igrexa, non sei cal é a resposta, de feito, non sei se sigue producindo eso, se aquelas formigas voadoras siguen morrendo aí, non sei se ti sabes. A ver, son moitas cousas enormemente interesantes como vedes, comezando por este final, non? Unha, traendo todo o noso contexto aquí do Val, non? É moi prevalente, o sea, é moi abundante, pasa moito, tropezar coa historia, por exemplo, o sitio onde vivo eu, aí en Nocedo, que foi un sitio cambiado de lugar. Os habitantes antiguamente vivían dese outro lado do río, que sería o lado de Monterrey, e agora viven, a aldea está do lado contrario. Por qué? Quere a tradición que foron as formigas. Houve unha invasión de formigas, e entonces a xente tuvo que pasar ao outro lado do río, porque sei que as formigas non podían pasar o río. Ben, entón, con esa linguaxe simbólica, si solo tuéramos ese caso, por exemplo, en Nocedo, ou estas formigas non moi lonxe, aquí en Flor de Rei, pero o malo é que prácticamente todo o norte da península quere asociar as tradicións, queren asociar as formigas con unha outra xente, ou unha outra maneira de sermos nós. Están como codificando unha linguaxe simbólica, que é o que pasa todo o tempo con este tipo de cuestións sobre as que versan estes dous libros que temos aquí. Entón, a importancia que ten este tipo de contos de vellas, de contos de lareira, de contos de... é que é unha linguaxe, é unha maneira de contar as cousas que utiliza un código que xa non é o noso. Por iso, moitas veces parecenos entre ridículo, algúns, podesles parecer ridículo, e outros incomprensible directamente. Claro, se eu xa formo parte dunha cultura na que as formigas son simplemente unhos insectos que tal e que cual, e non son nada máis, pero o mundo hasta non hai nada, o noso mundo hasta non hai nada, non pensaba así. A sociedade galega tradicional de hai, pero moi poucas décadas, en boa medida, hoxe en día, ainda que parezca increíble, non razona desa maneira. Razona pois que as culebras poden mamar das tetas das vacas, e moita xente cree eso firmemente. Xente, vamos a chamarlle moi ben formada no contexto noso, non? Bueno, pois esa é unha tradición antiquísima que ten unha explicación en clave simbólica, en clave de como explicar as cousas dunha maneira que hoxe en día perdeu sentido, só quedou a cáscara e perdemos o de dentro. E vou non explicar de outra maneira tamén, que aquí sí que se vai entender moi ben. Cando moitas veces falamos dese proceso chamado cristianización, simplemente collemos unha carcasa, que é a cristianización, e parece que xa sabemos o que pasou. Parece que chegou alguén e cambiou o que había. E iso, polo que se comproba, desde logo non foi así, foi máis ben unha negociación que durou séculos. Entre outras cousas, porque eses cristianismos do principio, que eran moitos e diversos entre sí, o sea, houve moitos cristianismos, igual que os hai hoxe, pois no principio tamén. O sea, a maneira de ser cristián pois era bastante diversa entre unhas comunidades e outras. E aquí en Galicia houve varias maneiras de ser cristianos, e en toda Europa houve moitas. Entón, o proceso político, fundamentalmente cultural, que foi a cristianización nos primeiros séculos, aí vamos a poñer eses 2000 anos redondos, habería que poñer en realidad 1500 anos redondos, máis ou menos, non? Hasta o século V, VI, a xente vivía no seu mundo, entre outras cousas, porque o propio cristianismo non estaba ni siquiera formado como tal, non como unha doctrina ampliamente. Entonces vamos a poñer, no caso de Galicia, isto non se conservou, pero sabemos que tuvo que ser así, porque foi así en todas partes, porque existe un manual, existen varios, asombrosamente, da época, de como facer isto. Entón, vou escoller a unha xente como a nós, do século VI, dai eso, aproximadamente 1500 anos redondos, e que eran moi parecidos a nós nas súas crenzas, ese culto ás cabezas cortadas, está por toda Europa e outros sitios, parecíanse moito. Entonces, cando lles chega a moda ou a influencia cristianizante,
estou falando dos saxóns neste caso, como faz para cristianizar, para convencer, para atraer, porque a cristianización foi sempre, prácticamente en todas partes, un proceso de atracción do que hai ao que eu vendo, así, en síntese. Pois, entre outras cousas, houbo que traducirlle a Biblia ao seu idioma. Non existe unha Biblia coñecida, unha Biblia do século VI traducida ao idioma que queira que se falase, por exemplo, aquí no Val do río Támega, pero en outros sitios sí se conservou asombrosamente ese tipo de cousas. E a Biblia que se lles construiu aos saxóns consérvase. E nos anos 60 ou así estaba escrita no seu idioma, que hasta os anos 60 non se puido traducir, ou non houbo a competencia suficiente como para traducirla. Traducir unha muller, unha catedrática en Estados Unidos. Cando tú ves a Biblia aos saxóns, traducida ao inglés, é simplemente maravilloso, porque, por exemplo, Xesucristo houbo que explicarlle aos saxóns quen era, non contándolle un contexto do Oriente Medio que sería absolutamente incomprensible para eles. Non, foi Xesucristo o que adoptou as características dun saxón. Entón, Xesucristo empezou a caminar polo mundo dos saxóns con 2 corvos, un a cada lado. Exactamente igual que eses deuses, por exemplo, xermánicos e nórdicos, que moitas veces camiñan con corvos ao lado. Os máis coñecidos son os deuses nórdicos, os corvos chámanse Hunin e Munin. Bueno, pois os saxóns tuveronlles que contar o cristianismo adaptado ao deles. E en moitas destas tradicións, como as de Cualedro e todas estas que acaba de comentar Carlos, o que vemos é o trasfondo de como éramos nós, porque houbo que fabricar un San Lourenzo queimado nunha meda por algún motivo, senón non houberan entendido nunca de quen lle falaba. Así que alguén chegou aí, preguntoulles, fixe un traballo de campo, que se diría hoxe, e despois vendeulle un produto novo, o mesmo pero mellor, igual que moitas veces cambiamos unha arca bella de castiñeiro por unha mesa de melamina, e tiramos e queimamos a arca por un material moito peor. Bueno, pois aquí pasou algo semellante. Houbo que explicar dunha outra maneira a un San Lourenzo. Houbo que explicar dunha outra maneira a unha entidade, unha divinidade que xa estaba aí, para adaptala ao novo contexto que se estaba vendendo. E iso durou xeracións, non foi instantáneo. Pero o interesante é que en todas e cada unha desta información, porque ao final a información, temos unha ventana a un mundo que o que nos explica é como somos nós todavía hoxe, en boa medida, cando creemos, non sei, nos baños na lanzada nas 9 ondas, ou como éramos nós e como nos funcionaba a nosa cabeza, e como hai capas e capas de contidos que están superpostas, a veces pegadas unhas a outras. Bueno, xa Táboa da Chivite ou moitos Castelao, moitas persoas xa repararon nesto, en que vivimos sobre unha especie de un material que está sobreescrito, non? Un palimpsesto, o sea, unha folla, un pergamino moi antigo, no que alguén borra e escribe outra vez, pero que se escribiu unha vez queda. A veces non se entende xa ben, ou só queda as marcas e xa non a tinta, pero vai quedando. Entón, esa é a importancia que ten todo isto, que fala da nosa identidade, porque a identidade, como moi ben dixo Carlos, a de todos nós, poñamos como nos poñamos, non é agora este momento das 8 e 14, non. A nosa identidade son todos os anos nosos e dos devanceiros que temos por detrás. Se ora todos nos desmemoriáramos máxicamente por un neuralizador dos hombres de negro, e non superamos nin onde aparcamos o coche, nin volver a casa, nin salir daqui, nin por que viñemos aquí, non teríamos ningunha identidade. O sea, que somos o noso pasado. Por eso, libros como o de Carlos son absolutamente fundamentais. O sea, deberían estar prescritos nas farmacias, casi. Para a saúde mental, non sei. Sí, ademais, o que decías, dos primeiros anos do cristianismo, esa, digamos, esa negociación, que me gustóme moito esa palabra, esa negociación que hubo, estaba, simplemente había unhas poucas regras
Era os dogmas, os que coñecemos, os dogmas cristianos eran as únicas regras. E por eso un prisciliano pois tiña unha versión diferente do cristianismo e foi bispo de Ávila, non? E tiña unha versión diferente, os sarrianos tiñan unha versión diferente. Aquí o que non eran 4 ou 5 cousas que non se podían cambiar, pero demais era flexible, non? Era negociable, non? Entón cada pobo, de acordo ao seu pasado, ás súas creencias anteriores, pues misturaban todo e bueno, adaptaban os digamos os que promovían o cristianismo, digamos que negociaban e permitían cultos ou partes dos cultos anteriores porque senón non conseguían nada, non? Sí. Estou de acordo, porque realmente esa tal cristianización, a propia institución eclesiástica, polos feitos, pola documentación que hai, prácticamente non lle importou moito hasta o século XVII, hasta despois do Concilio de Trento, prácticamente parece que a cuestión non lles importaba moito. Podías creer máis ou menos no que che parecera, unha vez que tú conservaras unha moral, e a moral é a parte pública da túa ética, por exemplo. Se tú participabas nos ritos, se tú compartías co resto da comunidade nunha, vamos a chamarlle apariencia, o que son as crenzas oficiais, en boa medida, igual non a rajatabla, pois non había ningún problema. Eso está moi ben estudiado, pois hai un profesor que é Pejerto Saavedra, que ten un libro fundamental nesta cuestión, chamase Vida cotidiana en la Galicia del Antigo Régimen, que prácticamente co estudo da documentación dos arquivos en Galicia demostra que ese proceso de cristianización é basicamente un proceso do século XVII, algo do XVIII, despois decae, e despois de finais do XIX e de principios do século XX. Por eso, é o que explica que se conservasen hasta hoxe cousas que parecen absolutamente arcaicas, pero non é que sexan arcaicas, é que están paradas no tempo. Siguen funcionando, son operativas, e é a maneira de rendir culto a unhas realidades e a unhas verdades que para a sociedade tradicional está aí. O que precisamente está acabando con todo isto non é ninguna outra cousa máis que a erradicación da sociedade tradicional, non só en Galicia, en todas partes. Despois, claro, o cristianismo, digamos que últimamente, nas últimas décadas, digamos que se foi acotando moito, non ten tanta flexibilidade como tiña antiguamente. Hoxe en día, por exemplo, hai un tema que é a procesión dos ataúdes de Santa Marta de Ribarteme, en As Neves, onde o cura, que viña con outras ideas, prohibiu durante anos que se fixera esa procesión de ataúdes. Claro, este ano xa saíron, o ano pasado xa convenceron de que esa tradición tiña que seguir. Pero estas cousas, digamos, que tamén depende de quen leve as rendas e cuán radical sexa o cura que está ali, ¿no? Porque moitas destas tradicións se perden. Por exemplo, unha que se facía, ou dúas que se facían na Catedral de Santiago. A Catedral de Santiago era pedir 5 desexos, poñendo unha man no pilar central do Pórtico de la Gloria. Eso non se pode facer. O fixo Juan Pablo II, cando foi a Compostela, pero hoxe en día non se pode facer porque está restaurado, non deixan tocalo. O mismo Santo dos Croques, que había que darlle 3, 5 golpes coa cabeza o santo que está detrás do pilar do Pórtico de la Gloria, mirando ao altar, que se supón que é o Mestre Mateo. Pois tampouco se pode facer. Cando vas recortando ese tipo de cousas, tamén vas, digamos, recortando a túa identidade, ¿no? Por decir algo, recortando o teu pasado, o que digamos, a túa identidade. E entón, pues, claro, se vamos cortando ese tipo de cosas que se van perdendo, moitísimas delas, pues perdemos o que é a parte da nosa esencia, o noso pasado, ¿no? Como ben dicía Miguel,
se hoxe non acordáramos de nada, pois non teríamos tampouco esa identidade, non? Respecto a eso que agora está volvendo así un pouco máis tamén unha muller que hablaba portugués, pero evidentemente non é sagrado, non é uso. Bueno, pois o tema que dicía a muller, dice, as cousas non son como grandes. Dicía, tanto non salga auga bendita por dar de barrios porcos, que pasa non. Xa. Home, é unha tradición daría auga bendita aos porcos. Os porcos o sábado santo hai en moitas iglesias de Galicia onde se vendía auga bendita en capachos para levar a casa e darlle ás árbores, a darlle aos animais e todo. Pero claro, depende de que cuán radicais sexa o propio cura. Aquí creo que hai tradicións que se conservan, algunhas ten as súas raíces de moi atrás, como ben dicíamos, ¿no? De moi atrás, de tempos dos romanos. Pero, por exemplo, si estudias no sur de España, por exemplo, onde pasou a dominación árabe e logo a reconquista, aí xa non hai tanto desas tradicións casi anteriores a, digamos, de 1000 ou de 1500 anos atrás. Xa é todo máis uniforme, non? Hai poucas imaxes románicas, é diferente, non? Digamos, como aí pasou unha segadora, barreu todo o boa parte do pasado, non? Nese sentido. Non sei, se queredes, como sale un... Non vos quededes ahora con ganas das preguntas. Bueno, eu vou facer unha última, por curiosidade. De todas estes ritos, lendas que puido ir coñecendo, estudiando, cal, por o que sexa, por o motivo que sexa, lle chamou máis atención ou se sorprendeu por o motivo que fose? Porque nunca me escoitara, porque me escoitara nun lugar que nada tiña que ver con isto, non sei, alguna que sexa como máis curiosa pola... Pois a máis curiosa é a que falei antes, para min, a min que vin de fora, ¿no? que eu nací en Buenos Aires, é a procesión dos ataúdes. É algo que me chamou tanto a atención, está no primeiro libro, no anterior, ¿no? que ¿qué explicación ten isto? Hai unha explicación, hai unha línea, hai un argumento que justifica por que a xente va nos ataúdes. Pero pareceume tan raro, ¿no? Tan raro para alguén que ven de fora que, digamos, para cumprir unha promesa, ir dentro dun ataúd que podía ser, digamos, a túa última cama final e ir en procesión. Claro, o argumento ten un argumento, digamos, se celebra na romería de Santa Marta é a irmán de Lázaro, aquel que resucitou Xesús, por lo tanto é abogosa para, digamos, rescatarte da morte. Entón, hai esa línea argumental, pero é que hoxe en día se conserva en Santa Marta de Rimarteme, algunha vez en alguna outra romería, Santo Cristo de Xende, de Alama, en San Andrés de Teixido alguna vez también, en como te llamamos, Milagres de Amil, pero antigamente eran en moitísimos lugares, se facía, era unha tradición moito máis extendida do que é hoxe en día, que prácticamente o coñecido é Santa Marta de Rimarteme, ¿no? Para mí, a mí me chamou moito a atención, pero o que logo entendo, ¿no? Entendo perfectamente, o sea, non me parece hoxe en día nada raro, pero me sorprendeume moito a primeira vez, despois, o sea, comprendí. Bueno, eu un caso político cando quiso nicho debaixo das cabezas da casa, despois non lle deixaron, pero aí, pero a televisión é esa. Sí, claro, non se pode facer estas cousas. Creo que por ritual, creo que foi ser máis práctico. Debía ser un código civil, non? Un código civil, non? Sí, seguramente. As leis de Carlos III, de os cementerios, tiñan que estar as aforas. Pero a intención é esa, o sea, facer un nicho debaixo das escaleras da casa, unha casa non, o sea, non vais a mover a tradición,
malentendida co Joaquín por fora. As escaleras por fora. Pero Coñezo algún caso dun fraude de simular un enterro cotián e que o cadáver de verdade está na casa. O sea, auténticas porque tiña que estar. bueno, Entonces, como non podía ser, isto podría ser perfectamente unha historia de aquí da Raya porque é como se contrabandearan o corpo, non? Entonces o que soterraron era un cada leito baleiro, con pedras, non vale, con pedras. Pero o corpo de verdade quedou na casa, sei. E ali está. Pues Vai nesa línea. guardar o soterrar na casa a alguén non é moi diferente de como hai moitos cementerios en Galicia é que está a casa pegada a parede onde están os nichos. Hai moitísimos destos cementerios que están a propia casa está pegada parede con parede cos nichos. Home, claro, non fan ruido ni nada. non fan ruido. Isto levanos a unha interesante cuestión que voulle a preguntar, nunca lle la preguntei a Carlos, pero é que contaronme non hai moito, e como ele é técnico en electrónica, voullelo consultar, non estamos compinchados ni nada polo estilo, a ver que opina el en riguroso directo, porque a min deixoume un pouco impactado. Insisto, ele é técnico nesa materia, non? Na electrónica e tal. Eu teño un amigo que non é de Berín, pero non é de moi lonxe, que ten seca un Tesla, non? Parece un Tesla, un coche Tesla, de marca Tesla. E parece, non sei, non estou moi posto neses modelos, pero parece que teñen unha pantalla bastante grande así, que, ademais de ter cámaras e tal, como teñen os coches, detecta obstáculos ou persoas, non? Unha persoa que ven andando, tal, entón representa na pantalla. O sea, el detecta que eso que está... Sí, xa vedes por onde vou, non? Dá medo, dá un pouco de... A mí, cando me contou, quedeme un pouco pegado, non? Vou non contar outra vez. O sea, a pantalla representa unha persoa, por exemplo, que está alá. Non é unha cámara que ve a persoa e eu vexo aí a cámara. Non. Hai un sensor que detecta, non sei como fai, e detecta e representa unha figura dunha persoa. Bueno, pois el, nun lugar moi concreto, dice, xúrame, que na pantalla empezou a ver que era de noite, ali non había xente, nin na debería de haber, e na pantalla as figuras que representaba non só eso, sino que aparecían e desaparecían. O sea, camiñaban pola pantalla, non estaban, logo volvían a estar, logo non sei que, mentras el pasaba por ese sitio. Claro, xa lle dixen, eso foi o que dixe, aí hai algo que non. Colleu, deu volta, porque chamoulle moita atención, el é técnico en outras materias, pero bueno, chamoulle moita atención, e volveu a pasar, e seguía pasando o fenómeno. E nin pasou, nin antes, nin despois, pasaba naquel lugar. Despois averigou sobre o lugar, e bueno, tiña un sentido. Pero non sei que opina Carlos. Ahora explique que sentido. Non quería condicionarvos moito, pero é que era un cementerio. Pues nada, lo que se me ocurre es que podría tener algún fallo o alguna cosa, pero claro, pero no sé, claro, curioso. Tampoco sé cómo detecta usted la... Claro, porque a veces... Claro. Pero en teoría son sensores de movimiento. Sí, son o sensores de movimiento o de infrarrojo. Claro, o calor, o detectar o calor, o as dúas cousas. Non sei, claro, depende un pouco de eso. Calor si era un cementerio non había moito, Sí. Un fantasma. No caso de encontrar espíritus, acudo ao seu concesionario. Sí. Eu estarei atento a esa, por si hai algún Tesla máis que le pasa. O que grave a pantalla. Tamén. Si lle pasa. Volvo a pasar por ali que grave. Como te escoite Elon Musk. Como te escoite contar esa historia de Elon Musk. Esto non se podía contar. Con esta terrible decepción, poñemos punto final. Carlos, vai vos firmar os libros que queirades. Moitas grazas a todos. Muchas gracias. Gracias.
Sí, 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 sí. Eso sí, sí, se puede pagar ahí.